Compañeiros, compañeiras, aquí estamos de novo a punto de arrancar unha campaña electoral que enfrontamos con máis forza e con máis ilusión que nunca. Con máis forza e con máis ilusión porque o BNG está no mellor momento da súa historia. E este 9 de xuño volveremos demostrar do que somos capaces cando nos poñemos a traballar todos a unha. Imos demostralo unha vez máis. Non sei se lembrades, eu sí, o que nos decían hai 4 anos cando pasamos de 6 escanos a 19 deputados. Vos lembrades? Decían, o BNG tocou teito, de aí non vai pasar. Pero con traballo, con humildade, con ambición de país e sen poñernos límites, demostramos que o BNG non ten teito e o pasado 18 de febreiro fixemos historia, logrando a confianza de case medio millón de galegos e galegas. Fixemos historia. E é que non é casualidade que empecemos estas eleccións en Vigo, porque que pasou ese domingo en Vigo? Que pasou? Pasou que fomos a forza política máis votada na primeira cidade de Galiza. A forza máis votada en Vigo, pero tamén en Redondelas, en Cangas, en Bueu, en Moaña. Algo xa cambiou neste país e non hai volta atrás. Hoxe o BNG é a gran esperanza para toda esa cidadanía que quere construir unha Galiza mellor. Porque sí, merecemos máis. Este é un gran país con potencial, con riqueza, con xente honesta e traballadora que é capaz de saír adiante aínda nos momentos máis difíciles sen renderse nunca. E así somos tamén no BNG. Non nos rendemos nunca porque nos move o amor por este país. E renderse non é unha opción cando a nosa razón de ser é defender Galiza aquí, en Madrid e en Europa, como fixo a nosa compañeira Ana Miranda, a voz enérxica, incansable e irreductible de Galiza en Bruselas. E isto é algo que eu puiden comprobar en primeira persoa cada vez que visitei as institucións europeas con elas. E sí, Roberto, claro, Madame Galís, como non vai selo? É normal que lle chamen así porque cada vez que toma a palabra é para falar de Galiza, para darlle voz ás mariscadoras que están preocupadas porque cada vez ganan menos, as gandeiras que están pelexando por un precio xusto do leite, os produtores da pataca desde a Limia a Bergantiños. A Ana chámanlle Madame Galís porque fala dos mariñeiros afectados polos recortes das cotas de pesca, porque pelexa polos nosos viticultores desde o Ribeiro Salnés, porque lle dá voz a xente de rural denunciando esa macrocelulosa contaminante de Altri. A Ana chámanlle Madame Galís porque fala dos problemas reais da xente real deste país. Galiza existe en Bruselas grazas ao BNG da man de Ana Miranda. Por iso, a candidatura do Bloque é a candidatura de país, a que os galegos e galegas poden sentir como propia, porque somos o equipo da casa, o único que vai defender as cores de Galiza desde a razón e desde o corazón. A nosa única lealdade é cos galegos e coas galegas. Somos o equipo da casa
fronte a un Partido Popular que mira cara a Madrid cada vez máis centralista e máis ultra. A lealdade do PP de Rueda, sabedes onde está? Está na Rúa Génova, está co lobby eléctrico, está coas súas empresas amigas. Bueno, a última declarou non hai poucos días cando foi a Zarzuela. Lealdade á monarquía corrupta, caduca e antidemocrática. Pois mirade, nós só temos unha lealdade. Lealdade con Galiza, lealdade cos galegos e cas galegas. Por iso somos o equipo da casa, por iso podemos presentarnos o 9 de xuño ante a cidadanía co aval do traballo feito, co orgullo de ter defendido os intereses deste país, antes, agora e sempre. Fomos a voz crítica e reivindicativa cando o Prestige tinxiu de negro o noso litoral. Pelexamos contra vento e marea para darlle voz ás víctimas do Albia, para darlle xustiza, verdade e reparación, plantándolle cara a unhas forzas estatais que querían esconder as súas responsabilidades con mentiras. Foi o BNG quen deu a cara pola pesca artesanal, salvando a frota do xeito, quen reclamou o dereito de Galiza a seguir sendo unha nación pesqueira, porque que se enteren ben en Bruselas, a xente do mar non quere cuartos para desguaces, o que quere gañarse a vida co seu traballo. Fomos as que pelexamos por incluir o Porto de Vigo na rede transeuropea de transportes, por impulsar a alta velocidade con Portugal o corredor atlántico. Foi o BNG quen deu e dá a batalla pola regeneración de as rías e aí temos a ría do Burgo libre de lodos. En 2013 loitamos para frear a mina de Corcoesto. E en 2024 loitamos para frear a bomba ambiental de Altri que o PP quere colocar no corazón deste París. Paramos a desfeita de Corcoesto e man a man coa xente imos parar a desfeita de Altri. Démoslle voz a Galiza en Bruselas fronte a un Partido Popular que, lonxe de remar a favor, mesmo votou en contra dos intereses deste país. Porque esta é unha historia a de sempre. Para as forzas estatais, Galiza sempre é a última carta da baralla, aquí, en Madrid e en Bruselas. E fronte a un PP que vota en contra da nosa propia lingua, o BNG vai seguir falando galego con orgullo, aquí, en Madrid e en Bruselas. Por iso é tan importante seguir contando cunha voz propia en Europa. Unha voz que só se deba os galegos e as galegas, que non reciba ordes nin desde Madrid, nin tampouco desde ningún Consello de Administración. E teño a seguridade que despois do resultado histórico do pasado 18 de febreiro, imos conseguir darlle a Galiza un escano galego con máis forza, un escano de país. Ese é o noso obxectivo. Porque Galiza ten que ter voz propia en Europa para facerse escoitar,
para defender os intereses da xente do mar e do rural, do noso medio ambiente e territorio, unha voz a favor dos dereitos sociais e da clase traballadora. Voz propia e tamén voto. Porque, como país, Galiza ten todo o dereito a ter unha presenza directa en Europa, ter voz e ter voto na mesa onde se negocian os asuntos que nos afectan directamente. E vou vos poñer un exemplo que creo que é moi gráfico do que nos xogamos. Fixadevos, nós temos 1.500 kilómetros de costa e temos unha das frotas máis importantes de toda Europa. Bélxica ten 70 kilómetros e unha minifrota. Bélxica está no Consello de Pesca. Galiza non. Hai que acabar con este sensentido. Galiza debe ter voz e debe ter voto, porque xa sabemos que pasa cando outros deciden por nós. Aí está o que pasou coa pesca, co agro ou co sector naval. Ninguén mellor que nós para defender o noso. Galiza con voz e con voto. A nosa principal razón de ser é defender Galiza. E defender Galiza tamén implica defender outra Europa posible. A Europa dos povos que contribúa a facer un mundo máis decente, máis solidario e máis xusto. Unha Europa dos povos que tamén se visualiza na coalición na que participamos e que representa esa vontade de mudar as desigualdades, de mudar as injustizas coa forza das nacións sin Estado, desde unha visión plurinacional, pluricultural e plurilingüe. Unha Europa dos povos que non sexa unha mera comparsa dos Estados Unidos e da OTAN que están alentando a guerra. Queremos unha Europa que traballe pola paz, empezando por deixar atrás o seu vergoñento papel ante o xenocidio contra o pobo palestino. Máis de 34.000 persoas asasinadas, máis de 14.000 nenos e nenas. Hai que frear o xenocidio. Queremos unha Europa dos povos e non esta Europa dos lobbies, das multinacionais, da grande banca. Esa banca que rescataron con miles de millóns de euros públicos mentres botaban a xente das súas casas. A mesma banca que agora se está forrando coa suba dos tipos de intereses mentres as familias están afogadas polas hipotecas. Isto tamén nos lo xogamos o próximo 9 de xuño coa papeleta do BNG, menos Europa dos lobbies e máis Europa dos povos. Queremos unha Europa social que avance en dereitos, liberdades, que reforce os servizos públicos e non esta Europa que, mentres promove o recorte do gasto social, está incrementando de maneira obscena o gasto militar. E que ninguén se leve a enganos. Cada euro de máis en tanques, misiles e balas é un euro de menos en pensións, sanidade e educación. Menos Europa da guerra e máis Europa social. Queremos unha Europa solidaria e de portas abertas e non esta Europa fortaleza que pecha as fronteiras e que deixa morrer a miles de persoas nas súas costas. O BNG foi sempre
moi crítico con esta Unión Europea e seguímolo sendo porque, lamentablemente, o tempo deunos a razón. Pero para construir unha alternativa hai que estar en Bruselas con toda a forza que nos dean as urnas. Hai que estar ali con voz propia para defender esa outra Europa posible. Unha Europa a favor da maioría social, da clase traballadora, das mulleres, para darlle futuro a xente moza. Hai outra Europa posible e seguiremos pelexando por construíla a través do escano galego do BNG. Galiza xógase moito nas eleccións do 9 de xuño e quedan unhas semanas de campaña. E eu aviso, vou facervos un spoiler. Nas próximas semanas imos ver como as forzas estatais van falar de todo menos do que nos afecta e nos importa. Unha vez máis, asistiremos ás liortas de Sánchez e de Feijóo, que están convencidos de que son o umbigo do mundo e que están máis preocupados por ocupar portadas e titulares que por darlles solucións aos problemas reais da xente. A súa única aportación será traernos aquí a crispación madrileña. Pois mirade, a ese bello bipartidismo que pasa olímpicamente de Galiza, o 9 de xuño imos decirlles algo ben claro. O antídoto é o BNG. Ese é o antídoto que necesita este país. Porque a única maneira de que Galiza conte en Europa é con un escano galego da man do BNG. Precisamos estar en Bruselas con forza renovada e imos conseguilo grazas ao voso compromiso e entrega para enfrontar esta campaña coa mesma intensidade de sempre. Unha campaña na que nós imos falar do que lle importa a maioría social e explicar as nosas propostas para defender os intereses de país. Non imos permitir que nada nin ninguén nos desvíe deste obxectivo. E dígovos isto porque temos que ser moi conscientes de que o Partido Popular vai repetir a mesma campaña suxa das eleccións galegas, a mesma estrategia da mentira, do insulto e da crispación, empezando por volver usar a TVG, a que pagamos todos e todas cos nosos impostos, como si fora a súa campaña electoral. E van a usar a TVG como unha ferramenta de manipulación e intoxicación ao servizo do PP. Pois ben, nós non imos caer nesa trampa. O BNG entende a política non como un medio para ocupar o poder polo poder, sino como a mellor ferramenta para mellorar a vida das persoas. E, sobre todo, non imos caer nesa trampa por respeto aos galegos e as galegas, que merecen moito máis que ruído, merecen ser os e as protagonistas. Por iso, fronte a un PP empeñado en enlamar o debate, no BNG falaremos de pesca, do prezo do leite, de como ter un rural vivo. Frente a un Partido Popular instalado no insulto e na mentira, nos falaremos da regeneración das rías, do cambio climático, do futuro da xente moza, como darlle acceso á vivenda. Fronte a un Partido Popular sin alternativas, no BNG falaremos das nosas propostas para defender os intereses de Galiza en Europa. Esa é a campaña que merece a cidadanía, 100% centrada neste país e na súa xente, 100% galega. Unha campaña que imos empezar desde xa por todo o territorio e para o que vos pido a máxima implicación de todos e de todas vós. Os galegos e galegas merecen ter unha voz propia e libre que os defenda e os represente en Bruselas, a voz do BNG da man de Ana Miranda. Volvamos demostrar que non temos teito, volvamos demostrar que cando nos poñemos todos a unha somos imparables, volvamos demostrar que o BNG
ten a mellor militancia do mundo. Fagámolo por Galiza, a por todas o 9 de xuño.